Hoxe publicaba eu nas redes sobre unha frase que usan moito os homes para dicir que tiveron unha relación cunha muller e non funcionou. Isto xa, a ver, queríamos, pero non funcionou. Sí? Isto xa é tan ambiguo porque había que saber por que non funcionou. Pero hai unha frase que usan moito que é a de que ela quería algo que eu non podía dar. E isto soa maduro e responsable. Pero eu pensei moito nisto e analiceino, porque aí fora veredes que alguén está dicindo isto de min. E cal é a miña resposta? Ten razón. Eu sempre quixen dos homes cousas que eles non podían dar. Porque quixen coidados, afecto, lealdade e responsabilidade dentro do vínculo que construían comigo. E, efectivamente, non o podían dar. E cando din isto, que soa moi responsable, estánche dicindo, basicamente, que non teñen capacidade emocional, madurez emocional, para estar nun vínculo e corresponder. Que todas sabemos que as mulleres pedimos pouco. E eu digo, é certo, é así. E de feito, se quen este aí fora, señoro, dicindo que eu quería algo que non me podía dar, debería dicir, por exemplo, que eu non aguantei, non puiden con cousas que me daban que eu non quería. Mentiras, traizóns, desprezos, irresponsabilidade afectiva. É isto. E eu cheguei a esta conclusión e díxeno así, ti queres algo que eu non che podo dar? Esta frase poderíamola traducir en eu emocionalmente son como o meu bisavón, pero mira, ahora ponenche un lazo. Ves? Douche esta frase que soa a madurez e a responsabilidade afectiva a que me retiro polo teu ben e mira, co laciño queda ben. E no outro lado están mulleres que responden ao guión patriarcal, que aínda que isto as lles molesta, elas siléncianse. Porque o que pasa co patriarcado moderno é que nós colocamos o xugo. E como a nós se nos vendiu que estamos moi empoderadas e somos moi independentes e non os precisamos para nada e todo isto,